E venres, polo tanto, é tempo de faladoiro político neste informativo Bos Días, e sen perder máis tempo vamos presentar xa os convidados de hoxe. Abel Losada polo Partido Socialista de Galicia, moi bons días. Hola, bos días. Ana Pontón polo Bloque Nacionalista Galego, moi bons días. E tamén Román Rodríguez polo Partido Popular, moi bons días, gracias aos tres por estar aquí con nos. O primeiro tema que queríamos abordar ten que ver con unha noticia que leva dando moito que falar ao longo desta semana e que ten que ver con Nova Caixa Galicia e a saída dos altos cargos, de algúns altos cargos do banco, da Nova Caixa Galicia. Nas últimas horas houbose que tiveron indemnizacións millonarias. Se parece, comezamos, Abel, que opinión lle merece un pouco o punto da situación agora mesmo? Bueno, efectivamente, ante o que ten sido un fracaso de un proxecto que, en opinión dos socialistas, foi claramente impulsado dende o Partido Popular polo presidente Feijóo e que deixou o que era a Caixa, a Nova Caixa Galicia, cun 7% do valor dese banco e, polo tanto, na práctica unha nacionalización, máis de 2.400 millóns de euros postos polo Ministerio de Economía e Facenda, polo Banco de España, a través do FROB. Indudablemente, estas cifras, nese contexto financeiro e no contexto económico e social galego e español, nos parece o que xa manifestamos en moitas ocasións, que é pura e simplemente unha obscenidade. Eu creo que é imprescindible dar explicacións quen ten a responsabilidade de supervisar que efectivamente é o Banco de España, pero non solo, porque hai un exercicio de escapismo político claro por parte da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia ten un representante por lei, unha lei aprobada ademais polo Partido Popular, a lei 10/2009, ten un representante na Comisión de Control, que é verdade que non ten voto, pero sí que ten a capacidade de pedir todos os informes e toda a información referente ás tomas de decisión do Consello de Administración, e todo parece indicar que a Xunta de Galicia ou ben non o fixo, non pediu esa información e non o sabía, e iso sería un problema grave, e se o consentiu, pois nos movemos nese ámbito da obscenidade. Ana Pontón, vostedes pediron unha comisión de investigación. Bueno, a verdade que me abralla que nesta semana escoitemos tanto a dirixentes do Partido Popular como do Partido Socialista escandalizarse por as indemnizacións que cobraron os directivos das caixas. Paréceme que hai un certo cinismo político detrás desta posición, porque o presidente da Xunta ten obriga de saber que pasa nas caixas, ten a tutelaxe sobre as caixas, e o Partido Socialista é o responsable do Banco de España. Nós, desde o BNG, creemos que hai que investigar non só que pasou con estas indemnizacións, reclamar que se devolvan, sino tamén saber que pasou coa xestión da Caixa para que chegáramos a este momento. Polo tanto, hai que depurar responsabilidades no ámbito da xestión, responsabilidades políticas que as ten tanto a Xunta de Galiza como o Goberno Central, e ao mesmo tempo neste momento que creemos é que o que non se pode dar por perdida a batalla das caixas. Hai posibilidades e hai instrumentos para que as caixas non sexan mal vendidas a fondos inversores estranxeiros. Nos vimos de anunciar, ademais da petición desa comisión de investigación, que a primeira iniciativa que vamos a registrar no Congreso dos Deputados é unha modificación do FROB para que neste momento se posibilite que o 51% dese banco que se creou a partir da Caixa pois vai a ser un banco onde as institucións públicas galegas, é dicir, Xunta de Galiza, teña o 51% do capital. Sí, señor Rodríguez, cal é a súa opinión e, sobre todo, quen pensa vostede que ten a culpa? Bueno, aquí a cuestión das culpas, pois realmente, dende un punto de vista político, pois podemos entrar nun debate estéril, non? Pero creo que o presidente Feijóo antes centrou perfectamente as cuestións e as puxo no seu xusto término, non? Aquí todos coincidimos que son cantidades desproporcionadas que rayan o esceno, como se dixo, pero hai dous órganos que son responsables destas decisións. Un órgano é o Consello de Administración, e outro órgano é o órgano que ten a tutela, o que ten, digamos, a responsabilidade de regular a actividade das caixas, que é o Banco de España. Entón, estas decisións hai que achacarllas, primeiro, ao Consello de Administración, que aproba esas indemnizacións que nos parecen absolutamente desproporcionadas e fora de lugar. Sempre son, pero neste momento moito máis que a situación de crisis na cual estamos. E, por outra parte, vemos como que hai un desdeixo importante
por parte do Banco de España de non regular estas decisións. E tamén é certo que isto non é algo de hoxe, senón que levase arrastrando moitos anos. Gran parte da situación actual das caixas, unhas caixas descapitalizadas, unhas caixas onde os seus activos teñen un escaso valor, se leva a que durante moito tempo o Banco de España non fixo e non cumpreu a súa función, que é precisamente regular, controlar o que é a función das propias caixas, o cual aí, digamos, é o centro do problema e se vai alongando, e isto, pois, é, digamos, a punta do remate dun proceso de descontrol das caixas e de descontrol por parte do Banco de España. Deixame que lle faga unha pregunta. Na auditoría que fixo a Xunta co tema da fusión non aparecían estas cantidades? Bueno, o que aparece na auditoría son unha serie de activos tóxicos que se foron, digamos, adquirindo por parte das caixas ao longo dos últimos anos. Por certo, anos nas cuales houve gobernos, nos últimos anos do goberno do señor Fraga e durante os gobernos do señor Touriño, que de algún xeito levan a que as caixas estén nunha situación, dai ben todo o proceso que houve de reorganización interna, que estén nunha situación pois moi difícil de soster. Eso, ao final, o que se materializa é que os directivos, neste momento, cando, por certo, os directivos que tomaron moitas das decisións que agora levaron a unha situación de gran dificultad para a Caixa, pois se marchen, por así dicido, non por a porta de atrás, pero si nunha situación na cual prácticamente a parte de salarios que se deban, digamos, como indemnizacións, pois realmente é absolutamente injustificable. A mí o que me parece que despois de escoitar ao representante do PP podemos concluir que Feijóo non gaña o salario que cobra de todos os galegos e das galegas, porque está neste país, é presidente da Xunta de Galiza, e sin embargo, como que non? E sin embargo, nunca ten responsabilidade de nada. Nos decimos que o Banco de España e o gobernador do Banco de España deberían de dimitir despois, e o Banco de España non pode dimitir, pero o gobernador do Banco de España debería de dimitir porque isto se está permitindo non só nesta caixa, sino tamén en outras caixas. Pero decir que a Xunta de Galiza non ten nada que ver con isto é unha mentira. Primeiro, o presidente da Xunta ten obriga legal, o presidente da Xunta ten obriga legal de saber que pasa nas caixas. Hoxe mesmo escoitábamos nestos informativos como o señor Méndez se prexubilou cando ainda ademais existían as caixas en medio do proceso de fusión por 12 millóns de euros. As propias caixas dixeron que desas indemnizacións foron comunicadas tanto ao propio Banco de España como a propia Consellería de Facenda da Xunta de Galiza. Polo tanto, eu que creo que estamos ante unha operación de cinismo na que se permitiu, e o Partido Popular o permitiu, e eu tamén creo que o PSOE a través do Banco de España o permitiu, que se fixeran esas indemnizacións. E neste momento en que habría que falar non só das indemnizacións, sino de si como país nos podemos permitir que desapareza o aforro dos galegos e das galegas e que se expolie, se está utilizando isto como cortina de fume. E a mí me gustaría saber si PP e PSOE están de acordo nesta mesa e poden ter un compromiso nese sentido de que se vai a ir a unha modificación do FROP para evitar que as caixas galegas desaparezan. Vamos a ver. Esa é a cuestión de fondo, porque ao final queredes consumar o espolio do aforro galego. En relación ca intervención de Ana, o responsable do Banco de España non é o PSOE. Porque o que non pode ser... Non me ordoñe. Espera un momento, deixade un momento. Eu vos deixei falar aos dous, entonces agora vos agradecería... A ver, non fago ningún escapismo. O que non pode ser que cando o Banco de España pon en cuestión as políticas económicas do Goberno de España, vos apuntedes ao carro e despois diga, sí que vos apuntades a ese carro, sí, efectivamente. E máis, creo que o señor que debería de dimitir, porque lle di aos demais... Eso é unha cuestión, perfecto. Porque lle di ao resto dos traballadores e traballadoras que teñen que ter pensións baixas. Non era o PP, me deixas, por favor. Non era o PP... Vostede pensa que debería dimitir? Eu creo que polo menos ten que dar explicacións. Pero, por certo, tampouco o señor Caruana, gobernador do Banco de España no goberno de Aznar, representaba o Partido Popular. A min, desde logo, di, home, pois, desto algo, ainda que só non sei por cuestións académicas, algo sei, non é así. É dicir, hai unha independencia ao regulador que non hai unha dependencia funcional do PSOE nin do goberno. Entón, é unha cuestión que eu creo que ten que quedar clara. Logo, unha cuestión, desde logo, ten suerte o señor Román Rodríguez ter acceso a esa auditoría, porque o Partido Socialista leva pedido ese informe de KPMG, por certo, 1 millón de euros costou, que bendecía esa fusión, que logo vimos que foi un fiasco, un 7% do valor do banco, porque a nós non nos foi proporcionada polo goberno galego. Por lo tanto, a verdade é que, bueno, é evidente que hai canales excepcionais de información. Mira, o que sí é verdade é que a Xunta ten responsabilidades. Eu vou ler textualmente o artigo 43.2 da Lei 10/2009, aprobada polo
moi sucintamente. Sí, a Comisión de Control na que hai un membro do Goberno de Galicia, dice que poderá solicitar do secretario do Consello de Administración e do director xeral cantos antecedentes e informes considere necesarios para a discusión dos asuntos da orden do día da sesión. Estos temas foron a orden do día da sesión, dunha sesión do Consello de Administración. A mí me gustaría saber que pediu ese director xeral, que información lle pasou a conselleira e que información lle pasou a conselleira ao presidente. Bueno, aquí hai dúas cuestións diferentes. Aquí se intenta trasladar unha cuestión que non é en absoluto responsabilidade da Xunta de Galicia e do seu presidente, se intenta trasladar ese marrón, digamos, ao presidente Feijóo. Eu creo que iso é un absurdo e é intentar marear a perdiz e intentar confundir a opinión pública. É dicir, creo que as palabras onte do señor Núñez Feijóo son, digamos, clarificadoras de onde está o cerne da cuestión e onde está a responsabilidade destas decisións. No Consello de Administración e no Banco de España por non regular e non supervisar. A partir de aí, pois todo é malia da perdiz. Por certo, aquí se fala dun proceso, digamos, desde que se comenzou a fusión das caixas ata ahora. Hai que facernos dúas preguntas, é dicir, cando se comeza este proceso nos inicios do actual goberno da Xunta, había que ver como estaban as caixas previamente e por que se chegou a onde se chegou e por que, digamos, a Xunta de Galicia naquele momento só ten competencias antes das tería parecidas, porque non fixo nada por evitar unha xestión pouco eficiente das caixas de aforros, é porque o Banco de España en ningún momento interveu nesta xestión e control. E segundo, creo que as competencias son claramente do Consello de Administración e do órgano regulador. Aí creo que está a cuestión. E a partir de aí, intentar trasladar esa responsabilidade de un acto que raya a inmoralidade, trasladarlo a unha forza política, pois é realmente algo absurdo que non ten nin pé nin fundamento. Eu só quería decir que as caixas están baixo tutela da Xunta, a Xunta tiña instrumentos para intervir, pero e non o fixo, decide a Xunta, señora Pontón, decide a Xunta nas decisións. Non, usted sabe que non. A Xunta ten que condicionar, pode actuar políticamente. Pode dicir que condiciona as decisións da Caixa a Xunta de Galicia. Eso é absurdo, señora Pontón, absolutamente absurdo. A ver, ti dirás que é absurdo, pero eu digoche que a Xunta permitiu que isto pasara, e o presidente deste país, o señor Núñez Feijóo, non pode vir aquí a decirnos que el non sabe nada e que non vai con el, porque el ten obriga legal. O señor Feijóo ten obriga legal de saber que pasa coas caixas. Nunca se faría eso. Hai un representante do goberno galego e do Partido Socialista hai dous. A política de Gonzalo Valoneta como representante do Partido Socialista non hai ningún. E non señores de pouco peso, señores dunha relevancia importante. A min o único que me dá pena é que nesta mesa, a marxe da cuestión dos salarios, puxose outra cuestión que eu creo que é importante, que é o futuro da Caixa, evitar que se malvenda, e nin PP nin PSOE son capaces de asumir ningún compromiso nese sentido, porque no fondo están de acordo. Eu quero preguntarlle a señora Pontón de onde pensa sacar os 1.300 millóns de euros que supón o 51% de Nova Caixa Galicia. Eu alégrome desa pregunta, porque vamos a ver, neste momento 90% da Caixa é do Banco de España. Entón, esos fondos teñen que devolverse en teoría en 5 anos. Podemos modificar esa norma para que en vez de devolverlo en 5 anos se faga en 10. Nós temos feito uns cálculos que se eso se provoca desa maneira, coa participación que hai neste momento da Caixa, promovendo tamén que poda haber pequenos inversores galegos que compren accións dese banco con unha inversión anual de 130 millóns de euros, a Xunta de Galiza podería facerse co 51% da Caixa. Está explicado. Dúas autovías menos no país e poderíamos quedarnos coa Caixa. Creo que sería importante. Se lles parece, porque outro dos asuntos que marcou esta semana en todos os ámbitos, sobre todo no político, foi a denominada Operación Campeón. Un suposto pago de comisións por parte ou aceptación por parte de varias persoas, un de cada partido político, por certo, de Operación Campeón. Jorge Dorribo asegura que a estas tres personalidades políticas se aproveitaron da súa situación. Xa houve dimisións, Pablo Cobián dimitiu do Partido Popular, Fernando Blanco dimitiu polo Partido Bloque Nacionalista Galego. Que opina vostede da situación neste momento do señor ministro de Fomento? Bueno, o señor ministro de Fomento continúa desenvolvendo as súas actividades como membro do Goberno de España porque, entre outras cousas, non ten nada que ocultar
e, por suposto, vai a defender a súa honorabilidade. Eu creo que é moi importante saber, primeiro, que estas declaracións son trasladadas por un medio de comunicación, fruto dunha filtración, dun empresario imputado por graves delitos. Un empresario imputado por graves delitos. No que, efectivamente, dice que pagou comisións ao señor José Blanco para que intermediara ante o Goberno de España para obter subvencións de distinto tipo. Os ministerios implicados, o Ministerio de Economía e Facenda e o Ministerio de Sanidade, manifestaron que ningún deles deu ninguna subvención a esta empresa. Fronte a isto, e voltamos ás cortinas de fumo, temos que, efectivamente, esta operación campeón, sí que ten imputados procedentes dun goberno que é o goberno galego, o director xeral do IGAPE, nada máis e nada menos, un subdirector do IGAPE e aproximadamente, dependendo da contabilidade, máis ou menos 3,5 millóns de euros concedidos ás empresas do señor Dorrigo. Polo tanto, o señor Feijóo, que onte deu consellos ao señor Blanco sobre o que debería de facer, o que ten que facer el, é vir ao Parlamento Galego, e desde logo os socialistas o pedimos, a explicar esos 3,5 millóns de euros que concedeu o seu goberno a un empresario imputado por graves delitos, con altos cargos do seu goberno imputados nese proceso. Señora Pontón. Bueno, creo que é importante que a xente sepa isto, que neste caso os únicos imputados que hai son un empresario e o actual director do IGAPE, que, por certo, non foi cesado do seu cargo, nin o subdirector e o subdirector do IGAPE. A partir de aí, que temos? Eu creo que unha violación de dereitos fundamentais, porque se violou un segredo de sumario que é un delito. Esta violación e esta filtración dese sumario, ademais, se está utilizando mediática e políticamente neste momento, está vulnerando, por exemplo, no caso de Fernando Blanco, os seus dereitos fundamentais, e eu creo que o primeiro que habría que reclamar é que a Fiscalía ten que investigar como se poden filtrar os sumarios. A partir de aí, eu entendo que unha persoa que ten principios éticos e conviccións democráticas, como é o caso de Fernando Blanco, decide dimitir non porque el teña desde logo nada que esconder, que é absolutamente inocente e o que está sendo o que está sufrindo é unha campaña de acoso, derribo, unha campaña de difamacións. Para poder defenderse e centrarse nese ámbito, dimite. A mí o que me sorprende é que o Partido Popular, que no ámbito do goberno non adoptou ningunha decisión a hora de depurar responsabilidades políticas, nos no ámbito judicial non entramos, veña dando leccións e exixíndolle aos demais. Porque, insisto, o director do IGAPE non foi cesado e o responsable de todo iso, que é o conselleiro de Industria, sigue alegremente dicindo que el non ten nada que ver con isto. Señor Rodríguez, ten a última intervención. Eu contaba cunha maior prudencia por parte dos anteriores intervintes, quizás máis prudencia incluso por a representante do Bloque Nacionalista Galego, onde o seu ex-conselleiro que está nunha situación... En que situación está? Non está imputado. Señora Pontón, é que me parece moi grave que se vertan que se digan ese tipo de cousas. Non sabe nin o que iba a dicir para interrumpirme. É que xa sei por onde ides. Eu digo dicir que o seu jefe de gabinete estaba director nunha empresa deste señor e parece ser... É que ves como vas polas difamacións. Pero vos que estades dicindo. Eu non estou culpabilizando a ninguén, estou dicindo que hai un imputado. Eu estou poñendo feitos encima da mesa. Os feitos son que somos imputados. Verdad? No, ou mentira, dígame vostede, que me queres decir con con jefe iso? de gabinete. Pero non está imputado, non está imputado. Tú eres un xuiz. Dígame vostede, se o jefe de gabinete do señor Blanco, cando era conselleiro, non é o ese directivo... Quen está imputado? Pero dígame sí ou non. Dime tú, quen está imputado? Claro, que me diga que está imputado. É que se vamos a ese xogo, acabamos mal. Non é ese xogo, é a realidade. O señor director do IGAPE está apartado dende o primeiro momento das súas funcións. Pero co fácil que cesar alguén. Apartado das súas funcións. Co fácil que cesar alguén. E mire, aquí, Bloque e Partido Socialista, en este caso, tomaron unha decisión que os honra as dúas persoas que a tomaron, é dicir, apartarse e defenderse fora do ámbito político para non seguir, digamos, nunha bola de neve que non ten moito sentido. Hai un representante do outro partido político que non o fai, ele sabrá por qué, non o vamos a cuestionar. E terá que defenderse, ten o seu dereito a defenderse, por suposto. Agora, a partir de aí o que hai que ter en conta é o seguinte. É dicir, hai tres persoas que foron acusadas, ben acusadas ou mal acusadas. Non vamos a entrar a discutir eso. Pero dúas... É que non hai ninguna acusación. Dúas se retiraron e unha non se retirou. Entón, a partir de aí, por certo, a persona que maior, digamos, peso político ten, a persona que
se ten cansado unha peza de caza maior. Sí, unha peza de caza maior, claro. Por parte do mundo e a dereita mediática de Madrid. Persoas que se ten cansado de sacar o seu látigo de herejes para castigar a outros que estaban en situación incluso de menor gravedad co señor Branco. A túa intervención delata como detrás deste caso hai unha intencionalidade política e electoral. O señor Branco do Benegar, lamentable escoitarle a este representante político. Sí, pero o goberno de España non é euro. A xunta 3 millóns e medio de euros. Tenemos tempo, señor Rodríguez, tenemos tempo de seguir falando 0 euros, 3 destes millóns e temas medio de euros. Eu bipartito non lle dou axuda. 0 euros e 3 millóns e medio de euros. por favor, porque temos que seguir co repaso da actualidade, porque moitas grazas aos tres por estar aquí e seguiremos o vindeiro venres, quizáis con este ou con outros temas.